Podes pasar. Así. Bueno, aí está con Damaso Alonso, con Gerardo Diego, Benxosei, en Madrid, como vedes, unha foto maravillosa, inédita, Benxosei, nos anos 50, Martín Paz Andrade. Con Don Manuel Fraga, nun homenaxe no hotel deste do Correo Gallego, como se chamaba, o hotel que tiña, Mindanao, no hotel Mindanao, nun homenaxe a Camilo José Cela, aí estaba. Bueno, aí está Castelao, Basilio Álvarez, Nueva York, unha foto en Nueva York, inédita, maravillosa. Carno de socio do Partido Galeguista do ano 1921 de Benxosei, aí está co seu pai Don Pío, con Camilo José Cela nas festas de Soria, a foto preciosa. Esa xa vimos, non hai máis, non trouxe máis, unha pena, están no libro os restantes fotos inéditas que podedes ver, sobre todo desde os bisavós hasta a rúa que estaba ao lado da súa casa no xardín do pasillo, e moitas máis. En definitiva, pois non sei, podía rematar que as mesmas palabras que Xerardo das Airas pechou ese libriño que lle dedicou a Xustaba de Chivite en Guirindo, e que dice que a obra e figura de Xustaba de Chivite engade novas páxinas na historia de Galicia e vega sumarse meritoriamente a pleiade, e aquí hai moito xa tamén nesta sala, de varos ilustres da comarca de Verín que el mesmo nos deu a coñecer. Así que moitas gracias, e si vos aburrín podedes aplaudir igual. Hai unha carta de Benxosei que lle dice a don Xesús os cañóns que estaban, que se levaron polo castelo de Os cañóns, exactamente, para Coruña, sí, coñezo. Eu era rapaz, tiña 13 anos, e sí, sí. Tablas con puntas, e no camiño das tapias para que pincharan os cañóns. É verdade, é certo. Pois moitas gracias.